A amizade ten flor que rebenta as paredes. Sobrevive da podremia mutua. E só precisa das fiestras abertas, escribiu Lisa Villalta en Papagaio. Estes versos do seu libro final, no que lle puxo palabras á crónica fotográfica de Maribel Longueira sobre o derrubamento do barrio da prostitución da Coruña, soaron na voz da académica Ana Romani, no comezo do pleno extraordinario que a Real Academia Galega celebrou hoxe, co gallo do Día das Letras Galegas, que as institucións lle dedican á autora coruñesa. A través de distintos fragmentos e referencias ao seu legado literario e extraliterario, foise trazando na sesión o retrato dunha intelectual en toda a amplitude do termo. Unha muller que demostrou sempre un compromiso inquebrantable coa xustiza social, coas novas xeracións e coa lingua propia. Seguindo o seu exemplo, é tempo de deseñar para o idioma de Galicia un novo horizonte, un novo tempo que corrixa erros e abra esperanzas, salientou o presidente da RAC, Víctor Freixanes, na clausura do acto. Villalta foi unha escritora para facer pensar o mundo contemporáneo, a través dunha obra marcada polo pensamento apaixonado, na procura do rigor e tamén a exploración estilística. O cruzamento entre a poesía e a música é outro dos trazos definitorios tanto en poemarios como inicial música reservada, como no imprescindible ensaio O outro lado da música, a poesía. Tras o 17 de maio, a RAC seguirá a celebrar a figura e a obra de Luisa Villalta con novas iniciativas, entre elas a celebración dun simposio no último trimestre do ano que reunirá distintas voces con novas olladas á súa produción literaria e á súa traxectoria vital. En outono celebrarase tamén a entrega dos premios do concurso escolar Contádenos o voso Día das Letras.